Eu, a diferenza da grande maioría das presentacións de hoxe, non vou falar dunha experiencia propia miña, senón que vou falar dunha realidade, dun punto de vista amplo. Non vou falar de ningún caso práctico, xa aquí vimos moitos casos prácticos, saíron comercios, circuitos curtos de comercio en varias das presentacións, pero eu o que investiguei, isto parte dunha investigación académica de hai un par de anos, o que quería investigar era que importancia tiñan estes circuitos dentro do conxunto da agricultura galega, non? Para iso, vou primeiro facer un primeirísimo achegamento ao teórico a que son estes circuitos que pretenden conseguir, formúlase como alternativa a que, e logo, partindo de datos estadísticos e do regulamento que existe agora mesmo, vou facer un repaso sobre como están aquí na Galiza, e a partir de un par de casos prácticos que analicei no seu momento, vou tirar unhas conclusións que nos permitan saber como está o tema e que se pode facer para seguir camiñando no sentido de implementar estes circuitos, non? Vou intentar axustarme o tempo, un cuarto de hora. Vale. Sí, entón, vou deixar varias cousas na gaveta, entendendo que este público xa estén na cabeza moitas delas, xa as coñecedes, e en caso contrario, pois vai haber turno despois de debate, preguntado que sexa, que vai ficar moitísimo na gaveta. Entón, como, bueno, non sei se hai máis pequeno aquí, pero aí pon alternativa, deficiencias do sistema agroalimentario convencional, non? Para falar de circuitos curtos, temos que falar primeiro do sistema agroalimentario convencional, dado que estes circuitos curtos se presentan como alternativa a este sistema agroalimentario ou identificar nel unha serie de deficiencias das que agricultores e consumidores queren liberarse. Como sabemos, o agrosistema convencional está formado por 4 pilares básicos, non? Dun lado están os consumidores e as consumidoras, entre os que me inclúo e se inclúe toda a sociedade. Do outro lado, no outro extremo, están os traballadores agrarios, os que traballan no campo directamente, e no medio temos os grandes intermediarios, non? Que a industria da transformación e, sobre todo, a da gran distribución. Os circuitos curtos, identificar nestes intermediarios unha serie de inconvenientes, intentan apartalos da cadea, establecer unha conexión directa entre ese produtor e ese consumidor e libertándose así destes inconvenientes. Para min o principal e o máis importante do lado do agricultor é o acaparamento do valor acrecentado por parte destes grandes intermediarios, que estar estruturados como un oligopolio sempre van ter maior capacidade de negociación de prezos frente aos produtores agrarios, que son moitos e están dispersos a hora de negociar. Podemos falar de outros, da inseguranza alimentaria, sobre todo do lado do consumidor, da homoxenización dos alimentos e a perda de soberanía ou do transporte a grandes distancias, que tamén é unha das problemáticas que saíron recorrentemente ao longo desta xornada. Fronte a isto, os obxectivos dos circuitos curtos o que son reter ese valor acrescentado que se xera na economía agraria, no elo da produción agraria e na propia economía local, sin que exista esta filtración de rendas cara aos sectores non agrarios da cadea, como está existindo no sistema agroalimentario convencional. Manter esa seguranza alimentaria, non referida só á disponibilidade de produtos alimenticios suficientes para alimentar a poboación, senón a que estes produtos tamén teñan uns criterios de salubridade e de nutrividade de calidade, recuperar esa soberanía por parte de produtores e consumidores e reducir sustancialmente a distancia física entre produción e consumo. Antes de pasar ao seguinte apartado, quero facer unha breve descripción sobre o que entendemos por circuito curto e comercio de alimentos, para saber exactamente de que estamos a falar. As definicións que nos podemos atopar son moitas, hai quen se fixa no número de axentes intermediarios que hai na cadea, porque, por exemplo, os alimentos que crea un agricultor en Lalín pasan por o ultramarino do que presentou pola mañá e despois van un consumidor, aí existe un axente intermediario. Estamos a falar dun circuito curto, non? Hai xente que se fixa niso, hai outra xente que non se fixa tanto nos intermediarios existentes na cadea, sino que se fixan no espazo xeográfico no que se dá ese intercambio, non? E danlle preeminencia a ese criterio. Eu, no meu caso, para este estudo en concreto, definí circuito curto como aquel no que non existe ningún intermediario. É unha definición que, dende un punto de vista teórico, pode ser discutible, pode dicirme que unha tenda de consumo minorista pode ser un intermediario aceptable que pode manter eses obxectivos que se perseguían cos circuitos curtos, mas escollín esta definición porque é a que se axusta as definicións que emprega o INE, que é a principal fonte estadística que temos a hora de estudar este fenómeno, non? Agora, voume meter
en como está o tema na práctica, non? Aquí e agora. Para iso, brevemente, falar do regulamento que existe. A nivel europeo non existe ninguna normativa concreta, mas existen varias normativas moito máis amplas que sí que poden implicar os circuitos curtos de comercio de alimentos, non? En concreto, vemos, por exemplo, as normativas sobre higiene de produtos alimenticios contemplan excepcións para os circuitos curtos, entendendo que ao liberalos dunha serie de cargas burocráticas van contribuir á súa expansión e ao seu desenvolvemento, non? Mas o grosso das normativas fican relegadas ao nivel de cada Estado membro. No caso do Estado español, pola configuración que ten, fica relegado ao nivel autonómico. E aquí, no momento de facer esta investigación, ainda non existía ninguna normativa. Os circuitos curtos vivían nun baleiro legal. Ata o ano 2014, ano pasado, que a Xunta aprobou este decreto 125/2014. Fortemente criticado nun primeiro momento polas organizacións agrarias ao entender que traía máis cargas burocráticas e máis confusión o labor dos circuitos curtos, a xente que ali traballa. Este decreto, basicamente, impón unha serie de cargas burocráticas que antes non existían e establece unha listaxe de alimentos susceptibles de ser comercializados a través de circuitos curtos, impondo tamén uns limites para cada tipo de alimento por explotación e ano. Non implica, pola outra parte, ningunha medida de fomento, nin ningunha medida proactiva en busca de desenvolver estes circuitos, sino que simplemente se queda en iso, en cargas burocráticas e limites. O que xa nos di bastante, non? Do papel das administracións no fomento destes circuitos. Despois, vamos, antes de meterme en números, non? En números globais de como está aquí, de cuántas explotacións practican circuitos curtos de comercio de alimentos, quero dar uns brevísimos datos moi por encima de como está nos países europeos da nosa contorna para ter algo sobre o que comparar a hora de ver os datos de aquí, non? Vemos, por exemplo, rapidamente, para non pasarme o tempo, que en França, 21% das explotacións utilizaron canais curtos como principal vía de comercialización en 2010, en 2012 en Alemania, entre un 6 e un 8%, só comercializaron o seu produto con circuitos curtos, en Austria un terzo das explotacións empregan a venda directa, son cantidades relativamente moi grandes no conxunto deses países que non lle disputan a hexemonía o sistema agroalimentario convencional, mas sí que teñen unha presenza moi importante. Que pasa na Galicia e no Estado español? No Estado español, a única fonte, iba a decir a principal non, a única fonte que temos é a través da encuesta sobre as estruturas e explotacións agrarias, un apartado que informa sobre, cuantifica o número de explotacións que destinan á venda directa máis da metade da súa produción. Este apartado desapareceu no último inquérito de 2013. É dicir, os únicos datos que existen son para eses 2 anos. Tamén incluen aquí as explotacións que realizan transformación na medida en que o estar asumindo tamén esa función, creo que é importante, pero non me vou centrar aí. Vemos que as explotacións que realizan venda directa son moi pequenas no Estado español, en comparación co total, unha porcentaxe moi pequena, quero dicir. E para o caso galego, tamén vemos que estamos falando de un 0,05% para 2007, son cifras tan pequenas que non son cifras das que nos podemos fiar. De feito, tratarse dun inquérito, non? Porque para cifras tan pequenas os erros de mostraxe poden distorsionarse moito. É dicir, unha cousa sobre isto, as explotacións, iso sí que o cuantifica, todas, ou casi todas, teñen unha SAU de menos de 5 hectáreas. Practican o minifunio, non? Esa agricultura especializada, son as que se dedican a circuitos curtos de comercio de alimento, non son as explotacións máis grandes dese tamaño. Que conclusións podemos extraer destes primeiros datos? Primeiro, da ausencia de normativa ou do tipo de normativa existente, extraemos que, por unha parte, os circuitos curtos aínda non teñen suficiente forza como para forzar as administracións a elaborar unhas normativas máis traballadas e, por outra parte, o feito que sexan tan recentes, tamén nos indica isto, e, por outra parte, son indicativas do escaso interese das administracións, neste caso da Xunta, por desenvolver os circuitos dunha forma proactiva.
Despois, a propia fraqueza dos datos oficiais que contrasta con como están os datos nos distintos países membros da Unión Europea nos que están moito máis desenvolvidos e contamos con moita máis información alrededor da situación destes circuitos, o feito de que no INE só nos dean un dato e de que ese dato desaparecese en 2013 tamén nos indica que aínda se atopan nunha posición moi marxinal no conxunto galego. E os poucos datos disponibles que temos, pode ser erros de mostraxe, non nos permiten establecer unha evolución que nos diga se creceu ou non creceu, se están evolucionando a mellor ou a peor, porque iso son cifras tan pequenas que non nos permiten esa exactitude, pero si nos confirman que se atopan nunha posición moi marxinal con respecto ao observado nos outros países europeos que mencionei. Eu neste momento, como estes datos cuantitativos que acabo de dar deixan moitas dúbidas no aire e moitas interrogantes que nos gustaría saber, achegueime a estes dous casos prácticos para coñecer un pouco como estaban funcionando e para ver se me podían dar algunha chave máis. Efectivamente, xa aquí bastantes chaves, non vou pararme a falar disto, seguro que coñecedes casi todas as que estamos aquí estes casos. Simplemente quero destacar que a hora de achegarme a isto non existiu ningún tipo de contabilidade de conxunto, ningún tipo de informe de conxunto destas experiencias a través das que puidese extraer datos, que ben pode ser porque non é interesante realizar estes informes, son iniciativas que saen ben, son iniciativas que teñen éxito para quen as practica e non se fixo ese esforzo non foi necesario, non? De vistas a extrapolala ou a estudala para ver que estaba pasando aí, por que saía ben ou como estaba indo, non? Sobre o sistema de vendas de cestas a domicilio, o Sindicato Labrego Galego, entendo que sabedes todos máis ou menos como funciona, a xente ten un contacto, un labrego, os consumidores, falan con el, piden unha cesta, estableces un prezo e esa cesta chega a túa casa a través desa persoa e un intercambio directo, non sin máis intermediario. Pois este sistema de cestas me sorprendeu que non existise ningún tipo de rede entre todos os labregos que participan nela, unha rede de colaboración estable, alén da promoción ou do coñecemento mutuo. Entón fican varios interrogantes pendentes, non? Que peso teñen os ingresos obtidos a través destas vías en cada explotación ou no conxunto das explotacións, quantas explotacións participan destes sistemas, si que podemos ter uns datos estimativos, non sabemos con certeza, que tipos de produtos se venden e que proporción. Sabemos que principalmente se venden hortalizas ou froitas frescas, pero non temos unha contabilidade exacta. E unha cousa que a mí me parecería moi interesante sería saber os diferenciais entre os prezos finais dos produtos comercializados a través destas experiencias e os produtos comercializados a través da agroindustria, porque existe o mito, non? De que é moito máis caro comprar a través destes sistemas do que comprar no supermercado, cando a mí me teñen repetido varias veces que non é máis caro, non necesariamente, polo menos. E vou pasar a dar unhas conclusións finais, porque xa me quedan 2 minutos, que son as seguintes. A través da información estadística que temos, pois estamos aínda nunha posición marxinal no que respecta á situación dos circuitos curtos na Galicia con respecto a outros países europeos. Para saber que pasa aquí e que pasa ali, que factores influen en que a cousa sexa distinta en cada un dos países, eu creo que deberíamos facer un estudo comparativo para analizar isto e saber que respostas podemos dar para expandir estas experiencias, porque se hai unhas experiencias exitosas, porque efectivamente as experiencias que eu estudei tiñan éxito e xente vivindo disto e xente que para que isto é o seu futuro e a súa vida, porque iso non chega a máis agricultores e porque máis explotacións non tiran por aquí, non? Si vemos que a xente que o fai efectivamente interesante, e vexo que un dos principais problemas que se atopa a xente que quere chegar a comercializar os seus produtos en base a estes circuitos é a falta de capacidade para asumir esas funcións distintas á produción agraria. É dicir, se estamos apartando o que antes facía, estamos apartando a distribución e a transformación, alguén terase que encargar, nos casos que sexa pertinente, de desenvolver esas funcións anteriormente asignadas a estes axentes, non? Esas persoas van ser ou os agricultores ou os consumidores. E a miña proposta que creo que é bastante obvia, non? E que creo que por onde se debería ir tirando o que se debería explorar sería fortalecer as sinerxias cooperativas, se existen algunhas, non?
e eu creo que se debería fortalecer sinerxias cooperativas entre diferentes agricultores que participan destes circuitos, aproveitando así as economías de escala, permitindo unha certa especialización, como ocurren moitos outros eidos do agro, non? E da produción agraria, e así poder disputarlle maior cota de mercado e maior hexemonía ao sistema agroalimentario convencional. E unha última puntualización antes de acabar, que isto, a información que me deron no momento de facer as pesquisas de casos prácticos, o principal problema que teñen agora os circuitos curtos non unha falta de demanda de alimentos, é unha falta de oferta, porque os produtores que se queren meter a vender en circuitos curtos se atopan con serias barreiras de entrada, como ter que adaptar a súa produción a unha agricultura polivalente. Non, unha agricultura polivalente non, unha agricultura na que ti teñas unha gama de produtos ampla. Se tú estás vendendo a gran industria, vas a estar no monocultivo e vai ser moi difícil dar ese salto. Non pode ser algo progresivo. E aí atopa unha gran barreira de entrada. O gran problema é a oferta, non a demanda. A demanda hai moita para estes alimentos. E despois preguntade. Moi ben, moitas grazas.